En setembro, día 8, Virxe do Porto, patrona de Marín, e o día 29, San Miguel. Doce de outubro de 2019, Virxen do Pilar. 2 de novembro, día de Todos os Santos. Veinticinco de decembro, Nadal. Xaneiro, día 7, San Xián. 14 de febreiro, San Valentín. 19 de marzo, San Xosé, o Día do Pai. Abril de 2019, do 15 ao 21, Semana Santa. Día 1 de maio, San Xosé Obreiro. 24 de xuño, San Xoán. 29 de xuño, San Pablo San Pedro. 16 de xullo, Festas do Carme, e o día 25, Santiago Apóstol, o patrón de España. ...15 de agosto, María da Asunción.